El Partido Socialista continúa presentando a sus candidatos en los concellos del Condado y La Paraganta. En esta ocasión nos toca hablar de Arbo. Fue un concello que as características de todos os concellos do interior de Galicia. É un concello que ven estado en declive, tanto desde un punto de vista económico como demográfico. E aí están os datos. Vimos observando como no último decenio Arbo veu caindo sustancialmente de poboación. E neste momento, a nosa aposta cara ao 22 de maio, na cual estamos elixindo a Corporación Municipal de Arbo, é unha aposta polo cambio. Estamos convencidos que este é un concello donde o Partido Popular vai a perder. Así, José Manuel Gómez Rial será la persona que pelee por alcanzar la alcaldía en este municipio. Muy vinculado a Arbo, es la primera vez que encabeza la candidatura socialista. Se chama José Manuel Gómez Rial, que me acompaña aquí. Funcionario do Sergas, 53 anos, é unha persoa moi vinculada a Arbo, tanto sobre todo desde un punto de vista social, ¿no? Porque ainda que traballa na cidade de Vigo, prácticamente toda a súa actividade social a desenvolve nun municipio de Arbo. Por su parte, José Manuel Gómez Rial tiene claros los objetivos del partido y las necesidades de Arbo. Entre sus proyectos figuran la creación de un centro de día o facilitar el acceso a una vivienda para los jóvenes, entre otros. Sanidade e emprego son as maiores preocupacións. É o gran reto modificar o nefasto plan xeral de Arbo que pretende o goberno levar a cabo. Queremos recuperar mediante facilidades, dándolle facilidades para a vivenda a aquelas persoas xóvenes que, de alguna maneira, tuveron que comprar outras vivendas noutras localidades. Outro dos maiores preocupacións que tamén temos sería mellorar a situación dos nosos maiores, que me parece que están bastante abandonados. Nos apostaríamos por facer ou intentar facer unha residencia de terceira edade, así como tamén un centro de día, cousa que xa levaron a cabo os outros concellos que andan pola diáspora. El PSOE está convencido, ve posibilidades de gobernar en Arbo para cambiar la política local y aportar experiencia.